Acompañada do alcalde Santiago Freire e varios membros do equipo de goberno, a presidenta de Portos comprobou a marcha das obras que se están a executar actualmente na zona comprendida entre o Peirao do Marqués e a Costa do Ferrador. A actuación sufragada polo ente autonómico ascende a máis de 200.000 euros e posibilitará a construción dunha pasarela peonil separada da estrada, o que permitirá un tránsito máis seguro para os peóns. Estamos haciendo para darle continuidad al tránsito peatonal por la zona próxima al mar. Es un proyecto muy ambicioso del ayuntamiento que quiere dar la vuelta completa a la ría pasando por el Puente Nuevo. La estructura que montamos es una estructura de acero inoxidable. Previamente estamos desmontando el cantil, que son estas piezas que vemos aquí numeradas, que se van a volver a colocar otra vez de nuevo ancladas con unas varillas metálicas, y el plazo de ejecución de la obra es aproximadamente 3 meses. Dende o Concello agradeceron o investimento realizado por Portos, que ven a dar resposta a unha demanda de hai tempo. Segundo o alcalde, a obra contribuirá, ademais da mellora estética da zona, a poder darlle continuidade ao percorrido circular paralelo a toda a franxa marítima, xa que terá posteriormente continuidade con outra actuación, esta vez executada pola demarcación de costas e que se prolongará ata a ponte do Campo das Rodas. Estáse facendo unha actuación coordinada con Costas do Estado que vai a dar continuidade á actuación ata chegar á ponte do Campo de Noia, onde está prevista tamén a construción dunha glorieta, ampliación da glorieta existente, a ampliación dos carrís de circulación dos vehículos e ao mesmo tempo vai a permitir por unha banda a mellora do tránsito peatonal e por outra banda tamén mellorar as condicións de tránsito de vehículos ou ampliar a sección desos carrís e ampliar o radio de xiro e a sección desa glorieta. Posteriormente trasladáronse ata o paseo marítimo de la Barta, onde o Concello traballa con Portos de Galicia na habilitación dun novo aparcamento público que permitirá poder crear máis de 120 novas prazas de estacionamento na zona, incluído o aparcamento de autocaravanas. A visita de Susana Lenguas a Noia remataba na lonxa de Testal, onde a titular de Portos puido coñecer de primeira man as principais necesidades das instalacións portuarias existentes.